En plena onda de frío, esta é a situación nos centros educativos. Ventás abertas de par en par para ventilar as aulas e así cumprir cos protocolos COVID. Entre clase e clase sempre, pois uns 5 minutos aproximadamente. Logo, ao longo das clases, pois cada mellor 15 minutos, 20 minutos, pois ventilar un par de minutiños, 3, 4, pois, para que procurando facer correntes de aire para que se mova. Se abres só as fiestras, o mellor non corre tanto aire, entón o problema que igual que marcha refresco aire, marcha a calefacción. Co obxectivo de mellorar este sistema, nas últimas horas a Consellería de Educación puso a disposición de todos os centros a web ventilación.usc.es, unha aplicación deseñada pola Facultade de Física da Universidade de Santiago que permitirá determinar como e con que frecuencia se deben ventilar as aulas galegas. A través dunha especie de programa informático, cargas os datos da aula e eles, pois, digamos que optimizan eses momentos de ventilación para buscar, digamos, un equilibrio entre ter calefactado o edificio e telo ventilado. Pero mentres este sistema non entra en funcionamento, a imaxe nas aulas é esta: gorros, bufandas e ata luvas. Con tanto frío, cuando la profe dice, cuando abre las ventanas, la profe siempre dice abrigar y si eso para que no tengamos frío. Bastante bien, aunque pasamos mucho calor porque mi madre me manda a llevar dos camisetas interiores al cole y luego traigo una sudadera y a veces paso incluso frío. Un poco mal, porque me pega mucho el frío y yo vengo de Venezuela, unas tierras muy calientes, y no estoy acostumbrado aún del frío, aunque lleve 4 años acá en España. Cuando estás escribiendo te vas moviendo así para todos lados y es un poco incómodo. Os nenos adáptanse como poden a esta realidade, xa que de momento non queda outra.